Ola a todos, benvides a Cales Cruzadas, un proxecto de YouTube en galego coa colaboración da Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego, na que estamos aquí, pois, cales de YouTube en galego, para entrevistarnos as unhas ás outras e así dar a coñecer a creadores e ao mesmo tempo dinamizar un pouco este ecosistema que temos aquí no internet. Eu son Pi e estamos aquí con Sofía de Kinokube Cinema. Que tal? Que tal o día de hoxe? Moi ben, fantástico. Alégrome, entón, podemos... Sol, un pouquiño de sol. Sí, é o que ten así día caluroso, momento maio. Sí. Vamos a comezar así coa entrevista, entón. Ben, pois entón vamos comezar xa como no inicio de todo, xa antes de ter a Sofía como youtubeira, pois vamos falar de Sofía como espectadora. Entón, antes de crear a túa canle, que tipo de contido consumías no YouTube? Pois un pouquiño máis ou menos o que intento facer eu. Non, realmente é que sempre fui consumidora de canles, de videoensaios, sobre todo, encántame, e sobre cultura, sobre música, cinema, pouco todo por aí iba, sí. Sí, Bueno, dentro... e tamén teño outro mood que é o de ver xente facendo cousas. Xente facendo dioramas, maquetando libretas, eso encántame tamén. Sempre o consumí. Sí, dese tipo, pois iso de contido, dirías que tes algunha canle como referente específico? Pois os meus referentes principais, quizás Kath Rowe, que é unha rapaza americana que fala de elementos culturais sempre con enfoque LGBT queer, non? E que un pouco me serviu como modelo de como vou presentarme ao mundo, non? Diante de un pequeno setup, falando as miñas cousas, permitíndome algunha broma, pero tamén montando con clips e con historias. Non é un pouco o modelo que tiven sempre de como facer eu, non? Sí. Nese caso, meténdonos máis no que sería como YouTube en galego, dirías que antes de crear a túa canle, pois consumías YouTube en galego? Podería dicir que tamén tes algún referente específico no YouTube en galego? Pois o certo, confesareino, que eu apenas consumía YouTube en galego, é certo. Foi a raíz de meterme un pouquiño na rede, nesta rede que estamos tecendo, non, con estes proxectos, que descubrín un mundo, non, de xente que fai o que me gusta, pero na miña lingua. Pero é que antes non. Realmente, o primeiro pensamento que tiven é gústame moito os videoensaios de cultura. Eu sei un chisquiño de cinema, pois ten que haber algunha canle que faga videoensaios de cultura. Vou ser unha delas, non? Entonces, como que notaba esa falta e por eso me metín tamén, non? Sí, ten sentido, o sea, moites pásalles iso de repente Sí. antes é como non e de repente como, mira, hai xente que fai cousas en galego, non sei que. Claro, claro, sí, sí. Creo que nos pasou un chisquiño a todos. É unha conversa que temos moito cando nos xuntamos, gracias ao Obradoiro Digital, por exemplo, pois no Culturgal e así, acabamos dicindo o mismo, jolín, gracias a isto nos vemos as caras, nos coñecemos e despois nos seguimos, non? Claro, non é como que aquí estarei activamente. Claro. Entón, agora saíndo en sí como a canle en sí, non? Como empezou a túa canle? Sobre todo tendo en conta que ata onde eu sei Kinokube Cinema non só ten a súa cara como canle de YouTube, non? Sí, é certo. Eu sempre quixen ser youtubeira. Esta é unha cousa que creo que tamén nos pasa a varios, de que chega un momento no que o fas, pero sempre tes como consumidora sí, tes o vermiño aí dicindoche, ai, veña, anímate. Pero o primeiro que fixen foi a bitácora, porque eu o que quería era divulgar un pouquiño todo o coñecemento que fun adquirindo na miña formación, dos meus hobbies tamén, que aínda que me dedico ao audiovisual profesionalmente, tamén é un hobby meu facer cousas audiovisuais, ver películas, ser cinéfila, todo iso. Entón, a raíz de un traballo que pasa moito, non? A raíz dun traballo dun máster, dun mestrado que fixen aquí en Santiago, pois dixéronnos, dinamicade algunha das vosas redes, eu en plan, que vou dinamizar se non fago contido. É dicir, que vou, hola, como estades? Todos os días por LinkedIn? Que chorrada, non? Boa xente. Que horror. Entón dixen, pois vou facer un blog que así, a mí sempre me gustou escribir, non? E nesa bitácora, pois vou expresar as miñas cousas, compartila e así dinamizo.
E xa aí tiña o verme de, mira, vou facer isto, vaime dar unha nota, vou superar unha materia, pero realmente xa o fixen pensando, isto vai seguir adiante, isto non vai acabar cando acabe, non é un proxecto fake, é un proxecto para quedarse. Sí, aí a longo prazo. A longo prazo. E desde o principio, pois, me fun preparandiño pouco a pouco, dicindo a ver que necesito para dar o salto a YouTube. E vamos a ver que o que máis necesito é tempo, porque ao final, subindo 7 vídeos en 4 anos, pois, estáme custando iso, non? Sí, pero bueno, aí tamén as veces é mellor a calidade que a cantidade, quero dicir. Sí, eso tamén influe moito. Eu teño as arelas de que os meus vídeos estén moi curraos. É dicir, o que me pode faltar en carisma desde a miña perspectiva, pois que non me falte en investigación, en currarme a montaxe, en currarme o setup, en facer algún atrezo para que sexa divertido. Todo iso, pois, métolle moitas horas de produción antes de poñerme aquí diante desta estantería e gravar. Claro, non, hai moito detrás. Moitísimo. Sí. Entón, como foi iso de publicar o teu primeiro vídeo, non? Ese salto, non? É dicir, como foi, digamos, a idea de dicir, veña, vou coller isto e vou no facer en formato pois, audiovisual, non? Ese proceso de dicir, veña, vou aí. Pois, como xa non era a primeira cousa que facía, audiovisual, pois realmente niso foi moi fluido. É dicir, facer un guión, preparar un setup, preparar unha iluminación, de principio non tiña dificultades, sabía cal era o proceso, non? Eu estudiei isto. Pero teño que decir que houbo un vídeo apócrifo que intentei facer ese guión que xa tiña preparado, dos gángsters, que foi o meu primeiro vídeo, diante dunha parede blanca con pósters. Era basura, absolutamente basura. Desboteino e dixen, non, vamos replantearnos o set, vamos replantearnos a estética un pouquiño tamén, porque senón... E entonces, sí, houbo tropezos, houbo inseguridades, pero unha vez se gravou o que ao final foi, e me pasei casi 2 semanas montando, buscando películas de gángsters, son casi 100 películas as que usei, porque tentela. Menuda referencia. Tentela andar a buscar, pero é que agora necesito un gángster que reciba unha bala e se calla. Agora necesito un que estea chorando. O detalle. Sí, eso leva moito. E nada, subilo e foi estar nunha nube durante meses, que toda a xente que me conoce ou os meus círculos de amigos que estamos así en rollos culturetas e tal, todo o mundo, que guai! Pero si foi así, unha acollida positiva. Sí, moi positiva, sí. Guai. Entón, entendo que, pois, iso, pois, a reacción foi positiva, inicialmente, pois, todo ben, ademais de que, pois, o proceso de facer, pois, sabías un pouco como era facer, pois, iso, setup, esas cousas, xa tiñas un pouco de experiencia, bueno, momentos estudos, pero dirías que nestes anos tiveches algún momento de querer deixalo, de desmotivación, de dicir, como mínimo vas e facer vídeos en YouTube e que non me dá, non sei, tiveches esses momentos de inseguridades? Eu, o momento de non me dá a vida, non dou sacado, estou decepcionando a xente, sí, por iso, pola miña escasa frecuencia de publicación. Ahora mismo estou moi en paz, digo, mira, saen cando saian. E a xente tamén se lle dosifica esas cousas, tamén cando chegan, o mellor lles gusta máis. Mira, que ben, facía que non... Polo resto, a pesar desos pensamentos, desas inseguridades, pensar en deixalo nunca. Resposta corta, nunca. Teño arelas de seguir a pesar de todo. Seguir, sempre. Iso é importante. É que, ademais, dame moita pena cada vez que cae un proxecto de divulgación ou de comunicación en redes en galego, rompe un anaquiño o corazón, sabes? Porque como, que ben estaba isto, que pena que a xente non lle dá a vida, porque está ben e funciona e tiña visitas e tiña... E é unha pena, eu non quero facer iso, quero seguir. Sí. Cando se vai un proxecto así, como queda un baleiro. Sí, totalmente. Sí, ainda que, bueno, todo o mundo ten as súas vidas, non? E compaxinar as veces pode ser difícil, pero sí que é certo que notase bastante. Entón, falando xa máis como o proceso creativo, de por así a man na masa, como definirías o teu proceso creativo, non? O sea, como buscas as túas ideas? Dicir, veña, vou facer un vídeo sobre isto outro.
Pois eu teño un Notion moi complexo. Notion, para que non saiba, é como Google Drive, pero así ten un sistema un pouco diferente, ten bases de datos e tal. É máis E sí, bonitinho tamén. sí, e funciona moi ben para estas cousas, porque podes as bases de datos podeslle poñer nunha fila, pois es un link a unha ligazón a un guión. Bueno, pois eso é un pouco como fago eu. Entón, o tema é que xa teño unha lista de, non sei, 40 arquetipos, que é do que falo eu, non? 40 arquetipos que en algún momento hai de tratar e cando se me ocurre algún pola rúa meto na lista, non? E así sempre acudo a un sitio onde está ben organizadiño e saco de aí, non? E hai algunhas cousas que, por exemplo, levo querendo facer moito tempo. O seguinte vídeo da Canle, que tuvo un obstáculo moi grande que tuvo que retrasarse, ten que retrasarse hasta que poda volver a gravar nun sitio concreto, vai ser sobre spaghetti westerns. Ese foi un dos vídeos que levo desde o principio querendo facer, porque me gustan moito, me parece unha cousa moi que dá moito xogo, que ten moita enxunia detrás e que cando saquei o primeiro vídeo dixen este aínda non o podo sacar porque teño que ter máis táboas. Teño que ter máis experiencia. Vou non deixar para cando xa sepa facer as cousas e poda darlle un saltiño máis. Entón, un pouco vai por aí. Teño as ideas xa. Vou nas sacando cando podo, pero as ideas andan por aí. Está ben, así non se esquecen. No. E logo, entón, que xa imagino que será bastante tocho polo que xa dixeches antes do primeiro vídeo de non sei que, de mirar non sei cantos filmes para coller clips e pero como é o teu proceso de documentación? Pois, primeiro, para este tipo de videoensaios, ver un montonazo de películas. Non me vexo as 80 películas que utilizo, vale? Véxome unha lista de entre 8 e 15 según, se é un tema, por exemplo, que coñezo menos, intento ver algunha máis, senón xa teño, sabes, xa teño algunha bagaxe de ver moitas cousas. Pero o primeiro que fago é facerme unha lista de, bueno, terei que ver estas para saber do que falo. E se non as teño visto xa ou revexo algunhas, bueno, unha vez eso está, xa na miña cabeza teño máis ou menos un discurso e o que vou é consultando nalgún libro dos que hai por aí, a veces merco algún novo, pero, bueno, non hai sitio na estantería para moitas máis. Consulto tamén algo en biblioteca e en internet tamén moitísimo. Queiras que non, Wikipedia si funciona para algunhas cousas. Para desmontar mitos, por exemplo, como, que sei, o de que os cowboys levaban o sombreiro este de ala ancha. Eso xa che aparece en internet. Non nos levaban. Isto é a moda dos anos 20. En realidade, os cowboys levaban bombíns. Por exemplo, esas cousas que eu penso que son dunha maneira, confirmoas primeiro ou desmíntoas antes de contarle a xente. Iso tamén é parte do proceso. Sí, porque definitivamente hai moito mito por aí, sobre todo nun contexto pois iso cultural aí no cinema e as cousas que se crean, que ti pensas, pois era así, e logo pois como non. Os sorprenderíache saber cantas cousas así me atopo preparando os vídeos. Uf, mogollón. Sí, é que hai moito. Entón, agora, unha pregunta así como específica dentro do proceso creativo, tamén tendo en conta pois, esas dúas caras, a cara de YouTube e a cara da bitácora, como é compasinar iso? Dicir, como, tendo en conta pois, o proceso, como decides que ideas van mellor para un vídeo e que ideas teñen máis sentido facer pois, nun formato puramente textual? Pois teño xa estratégicamente planificado que son contidos diferentes. A bitácora son o que chaman tropes en inglés, bueno, clichés, arquetipos, motivos visuais concretos, cousas como o ollo dunha pechadura. Son super concretos. Así de específico. Claro, non dá para moito realmente, é dicir, podes sacar de aí pois contextos culturais, podes sacar de aí pois metáforas, pero non dan para un vídeo de 15 minutos. Pero, por exemplo, de unha personaxe, sí, unha personaxe arquetípica, podes falar de como se representou ao largo da historia cinema tal. Entón, esa foi a primeira idea, personaxes para o vídeo, arquetipos visuais para a bitácora.
Pero chegado un momento empecé a... Claro, o primeiro vídeo era un personaxe, o gángster, pero tamén era un xénero, as películas de gángsters. Entonces o que fixen foi ir derivando máis para xéneros e subxéneros, correntes, que tamén dan moito xogo, tamén teñen moita historia detrás. E agora están así separados, non? Personaxes ou xéneros ou subxéneros en vídeo e arquetipos visuais así máis concretos en un artigo da canle, da Sí, bitácora. sí. É como o máis así grande será o que se pode desenvolver máis para a canle e cousas que son así máis específicas, máis iso, pois, do visual ou iso, máis curto Sí, para a bitácora, entendo. ese é o criterio, sí, sí. E dirías nese caso que obviamente, pois, como dicir, quen queres máis a papá ou a mamá, pero dirías que tes preferencia por algún dos formatos? No, eu son unha persoa no profesional, o meu é o transmedia. É dicir, utilizar cada plataforma, cada recurso, cada medio para o que pide. A min gustame iso. Entón, non é que teña unha preferencia. Sí que é certo que durante moito tempo coa bitácora tiña as arelas de facer por fin vídeos, pero non quere decir que me guste máis facer vídeos ou que me guste máis o resultado ou que me pareza que teñan máis valor. Son diferentes. E a verdade é que tamén lle teño moitísimo cariño a bitácora porque, a parte do cine, a miña outra gran paixón de toda a vida foi escribir. Entón, bueno, encántame Combinar tamén. todo bo, vamos. Todo. O mellor dos mundos. Sí, deso se trata. Exacto. En ese caso, cal dirías que é a túa parte preferida do proceso creativo en sí, ou incluso de forma máis xeral de ter a túa canle de YouTube? Da canle, pois é unha matada, pero ao mesmo tempo é super divertido filmalos. Filmar os vídeos, ademais que intento sempre facer coñas, piadas, usar pois un pouquiño de disfraz, un pouco de drag, se lle queres chamar. Eso é super divertido. E estou rodando eu só no salón, facendo unha tontería e córtase, quedou unha toma falsa e escacho a risa, a verdade. É unha parte super divertida, teño que dicir. Sí, aí sempre iso está ben. Sí. Nese caso aí, pois, polo contrario, momento pesimista, momento negativo, cal dirías que é a peor parte? Ou peores, pode ser plural, quero dicir tamén co de mellores. Pois, bueno, escoiteille a unha persona decir, e é totalmente certo, eh, odio facer guións, odio gravarme, odio editar, pero é que o único que odio máis que todo iso é non facelo. En realidade, cada parte do proceso ten as súas dificultades, os seus obstáculos, tal, pero o bon merece a pena polo malo. Así que non hai ningunha parte que diga, jo, agora toca editar. Non, a min encántame editar tamén. É dicir, quizás o peor momento é xusto ese momento no que acabaches de facer un dos procesos e toca poñerse co seguinte. Sí, a Poñerse. transición. A transición. Ese quizás é o menos malo, pero unha vez estás dentro de calquera deses procesos, maravilla. Sí, Divertidísimo. estar dentro. Sí. Sí. E quizáis algo, decir, puramente, pois iso, quitando o proceso creativo, máis o mellor de ter a canle en sí, non sei, de manexar, pois, as redes ou os comentarios ou ese tipo de cousas? Sí, eu personalmente na miña vida son moi anti redes sociais. Teño algunha, teño, bueno, Tumblr, que é Momento Tumblr. a rede antisocial realmente, aínda que socializamos bastante. Sí. Pero sí, creo que teño tamén Instagram e fun borrando o resto. Eu en realidade dedícome moito á comunicación en redes, pero non me gusta moito. A ver, está guai, porque tamén, igual que falaba antes do transmedia, é un sitio máis onde ser creativo, pois as portadas que lle fago aos artigos en Instagram tamén son cousa bonita de facer. Pero a obrigación de ter que facelo para que che lean, xa non mola tanto. Ese rollo de tratar de coller aí a atención da xente constantemente. Eso é un pouco unha pataca, non mola. Xa. Entón, agora pasándose a nivel un pouco máis técnico deses, que é o que empregas para gravar?
Pois, bueno, xusto aquí teño unha historia que contar. Eu uso unha cámara reflex porque, bueno, é o que usa a xente semiprofesional do Mm. audiovisual para gravar as súas movidas. Tiña unha Canon 70D, poñendo nos técnicos, que pediu papas rodando precisamente este vídeo que teño pendiente acabar de Oh, facer. no. Ve. Morreu no cementerio de Sad Hill, en Burgos, porque a auga solo se lle ocurre ir gravar a un plato de espagueti western en Burgos o 28 de xaneiro, sabes? Que é Bo un día. día perfecto. Entón, tuven que invertir, bueno, xa pedía papa, xa tiña moitos anos esa cámara, foi a cámara coa que empecé a miña carreira, xa foi moitos anos que entón, agora esta cámara coa que me estades vendo é a nova cámara que hei de usar, que é unha Sony Alpha 7 III. É dicir, cousas así semiprofesionais. Eu vou intentando mellorar sempre que podo, porque esta é a miña ferramenta para como comunicadora, pero tamén é a miña ferramenta para as miñas curtas, que eu tamén me dedico ao audiovisual, eu fago cousiñas, non? Canto ten sentido aí ter así cousa, pois iso, Sí, semiprofesional, non? semiprofesional, suficiente para, pois, presentar eso, unha curta a un festivaliño de cinema, non? Sí. Sí. De todas maneiras, eu son a firme defensora de que o equipo non o é todo, que hai xente que con un móvil e un micro destes pequeniños como o que leva Prado Rúa, podes ir a calquer sitio, sí, sí, sí. Sí, hai o contido. O importante é o contido. Exacto. Pasando máis iso, pois programas de edición, tanto pois de edición do propio vídeo como das miniaturas? Non debería dicilo. Por? Por si me pillan. Oh, non! A policía! Non creo que o policía aleatorio este aquí vendo vídeos. Non creo. Eu aprendín a editar en Adobe Premiere, eso que se ensina nas carreiras, ese é un estándar da industria bastante ben, e sin el me vería un pouco perdida, a verdade, porque sei que hai xente que usa Filmora e tal, cousas así, bueno, que ao mellor che deixan unha marquiña de auga, pero che deixan eu estaría perdida. Eu necesito os meus filtriños, os meus efectos, os meus... Sí, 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 sí. Eu non se pode montar 80 películas dentro dunha cousa gratuita, nin moito menos. E para facer as miniaturas, pois depende, eu uso, en parte uso Illustrator, para o que é máis complicado, é Photoshop, pero hai cousas para as que o Canva tira que flipas, non ten ningún problema. É moi versátil realmente para este tipo de cousas. Así que, pois un pouco o que vou necesitando. Ben, hai moito do que elixir. Sí. Nese caso, tipo, pois, a ver, está claro que ti tamén tes a tua propia experiencia, pois, como persoa de audiovisuais. Sí. Pero dirías que, como todas as experiencias sempre traen algo novo, que aprendiches algo deste proceso facendo vídeos en YouTube? Mogollón, aprendín, pero mogollón. Sobre todo, cousas relacionadas co estar diante da cámara. Eu, se me viras no primeiro directo da Lobeira, de Cinema Lobeira, que me convidou Fran da Lobeira Today, foi... eu estaba así, tensa, super tensa, porque non tiña ninguna confianza en mí mesma diante dunha cámara, non estaba acostumada a verme. Ese primeiro vídeo apócrifo que nunca subirei, que ao final non foi o primeiro vídeo, tamén estaba tensa e me equivocaba, me trababa moitísimo. E esa confianza, ese poder non ter que ler nun prompter, que ao principio usaba prompter, todas as cousas, iso foi aprendendo a base de estar diante de cámara, porque eu era de detrás. Claro. Claro, entón era como, bueno, pues agora, se queres ser youtubeira, ou faste un avatar, que tamén é unha opción, pero non me parecía moi axeitado para o meu tipo de contido, pues toca diante, falar, e iso me serviu tamén para outras cousas da miña vida, que se teño que presentar como me ten pasado unha curta nun festival, pódome plantar diante da xente
e decir o que teño que decir, non me trabo, non... E todo iso foi gracias a estes anos facendo estas cousas. Claro, esa adquisición de ter esa presenza, non? De Esa estar aí presenza. con esa confianza e poder falar as cousas. Aí está. Nese caso, terías algún consello ou consellos plural para algún espectador que este agora vendo este vídeo que teña ideas de facer unha canle de YouTube e que non saiba moi ben, pois, que esperar ou como facer ou iso que está así, pois, perdida da vida? Pois o meu consello é, primeiro, mira moito e trata de averiguar como fai a xente, así como de adiviñando, de, pois eu creo que isto o fixo porque ten o trípode detrás do ordenador. Bueno, pensa no que ves, os videoensaios e os youtubeiros e as youtubeiras que consumes, fíjate moi ben en como fan. Segundo, proba e error, é dicir, se te metes a facer streaming, pois lóxicamente o primeiro streaming se che sale mal, saleuche mal en directo, pero en YouTube podes facer como a min, borrar o primeiro vídeo e volvelo a intentar, ver os fallos, mirarte a ti mesmo e, sobre todo, pois, confianza nun mesmo, porque realmente hai moita xente que ten moita madeira que se pon, saca contido fantástico. E eu estou esperando a que o faga. Estamos esperándovos, unídevos. Esperándovos. Vide. Bueno, pois entón realmente a entrevista como tal se rematou. Foi un placer ter chiqui. Agora saben todo foi importante, non? Pero para continuar, quen vai ser o próximo youtubeire que vas entrevistar? Pois estuve pensando así, porque sei que van cruzadas e que me vai tocar. Entonces estive pensando que